Se o pasado martes informábamos do descontento do SLG e Fruga pola supresión das axudas a razas autóctonas por parte da Xunta, hoxe foi Unións Agrarias a que amosou o seu descontento e califica a supresión das axudas de cacicada electoral, xa que estas axudas foron anunciadas en plena campaña electoral. Nos atopamos, pois fará unha semana, donde a propia Consellería deroga esa norma e di que por causas pois, eso, que falta de transferencias do parte do Ministerio, que non vai a pagar de momento e digo de momento porque se está traballando para que eh, a partida pois, se, se consiga e se poña outra vez en marcha e aparezca a transferencia dos 350.000 euros que lle correspondería que, a, a, estas, a estas explotacións pois que, que consigan que consigan pagarse non. A verdade é que, que é unha cuestión que sona ao disputado voto do señor Callo, non que dicía outro, é dicir, en época de eleccións, dá a sensación de que todo vale e, cando terminen as elecios, por dar a sensación que era un cocal. Eh, no término decimonónico da palabra, sona un pouco a cacicada. A cacicada eh, electoral, pero que repercute económicamente eh, pois esas explotacións eh, que están apostando por unha línea de manter unhas razas determinadas e que, ao final, nos olvidemos. Son explotacións que están no medio rural e que o que cobren, pois, o van a a destinar pois nas comarcas do interior a, a, crear, a generar actividade. Por lo tanto, eu lle diría a consellería que estas cousas as tomara con pouquinho de seriedade e que non andemos xugando pois, co dinheiro dos gandeiros porque hai xente que está apostando por unha línea de produción determinada e o que ponemos é, é capar de vamos, de vez e deixar que esta xente non cobre este tipo de xudas aos que ten, as que ten direito. Non, partimos dunha, dunha cifra de fai 4 ou 5 anos que estaba cercana aos 2 millóns de euros e agora estamos falando de 350 mil euros co cal xa lle foi disminuindo de xente importante esa partida e o que lle estamos reclamando é que se deixe de tonterías e que volva a poñer os 350 mil euros encima da mesa porque senón é que xa sería unha cacicada de vez